Miña naiciña, como a miña nai ningunha, que me cantou a cariña co calorciño da súa. Co calorciño da súa, ai lalelo, ai lalalo. Bo día a todos. Neste 3 de maio, domingo, día da nai tan especial, pois vos acabo de presentar un instrumento que non habíamos presentado e que é dos máis maravillosos que hai e que temos todos con nós, que é a voz. A voz é un instrumento de todos os tempos e digamos que é o instrumento por excelencia. Neste día da nai, pois quixen facer esta cantiga con esta melodía e dedicala, por suposto, a todas as nais. Todo o que fagamos será pouco para recoñecerlle o seu infinito amor hacia nós. E nada máis, dende o día do pai ao día da nai, prácticamente temos ese intervalo de tempo e rematamos hoxe aquí ca voz. Que teñades bo día e que todo vaya moi ben para todos. Saúde e moitas gracias.